¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas noches y bienvenidos a un nuevo debate en Televisión Ferrol. Seguimos hoy con nuestro ciclo de programas sobre los inicios de mandato en los diferentes concellos de nuestra comarca. Nos detendremos en esta ocasión en el concello de Fene, donde el gobierno local ha cambiado de color político. Después de 4 años de gobierno del Partido Popular, hemos asistido a una coalición de fuerzas, en este caso del Bloque Nacionalista Galego, Partido Socialista y Somos Fene, con lo que la ideología de este Ejecutivo Municipal ha cambiado claramente. Y ya son más de 4 meses los que esta coalición lleva gobernando en el municipio fenés, así que esta noche la vamos a dedicar a hacer un balance de este inicio de mandato en esta localidad. Y centrándonos en determinadas áreas, analizaremos la situación económica del concello, un capítulo que nos llevará a hablar del presupuesto de 2015, un documento que se aprobaba la semana pasada en un pleno extraordinario. También hablaremos hoy de un problema que no es exclusivo de Fene, como es el desempleo y las medidas que el concello puede aplicar para reducirlo. El urbanismo y las obras también nos ocuparán parte del debate de este jueves, puesto que este es un asunto que ha sido objeto de polémica entre gobierno y oposición en este arranque de mandato. Y no dejaremos de lado otra área importante, como es la de los servicios municipales, además de atender a las prioridades que deben imperar en los próximos 4 años en Fene. Todo ello lo abordaremos con nuestros invitados, que hoy son el alcalde de Fene, Juventino Trigo. Muy buenas noches, alcalde, y bienvenido. Hola, muy buenas noches. También tenemos con nosotros al portavoz del Partido Popular en este concello, Gumersindo Galego. Buenas noches. Hola, buenas noches. Y nos acompaña también la portavoz de Izquierda Unida, Mari Carmen Martínez. Buenas noches. Hola, bienvenida. Buenas noches. Y también ustedes, como ya saben, pueden considerarse invitados, puesto que en la segunda parte de este programa, después de una pausa, alrededor de las 10:20 de la noche, abriremos la línea telefónica para que puedan intervenir en directo y plantear cuestiones sobre los asuntos que se vayan tratando en este debate. Lo podrán hacer, podrán intervenir llamando al 981-36-99-13. Y vamos a empezar analizando en general lo que han supuesto estos 4 meses de mandato, como decíamos, de un gobierno de coalición en Fene. Bueno, alcalde, en líneas generales, ¿cómo ha sido este arranque, este nuevo arranque de mandato, ¿no? Bueno, pues o arranque de mandato en principio se considera que é positivo, lógicamente, pola nosa parte, pola parte do goberno é positivo, a pesar das dificultades que leva empezar un goberno a mitade de un exercicio xa, e lógicamente, bueno, pois cando te atopas con os gastos, unha parte moi importante do presuposto dun ano, pois xa consumido, non? Entón, bueno, a nós en ese sentido o consideramos positivo, porque, bueno, era un pouquiño esa introducción que se estaba facendo, non? Estamos empezando a tomar contacto, cal é a situación real económica do concello, estamos mirando cales son as medidas que se poden tomar de cara a desemprego e medidas para reducirlo desde o propio concello, poñernos ao día, lóxicamente, de obras e obras que estaban a medio facer ou que había que iniciar de xeito inmediato desde unha vez que se tomou o control do goberno, lóxicamente ver de axilizar trámites e tempo en servicios sociais. Bueno, quero decir, a pesar de todas estas cousas, o que nos fan é, bueno, que estemos tomando ese traballo con moita ilusión e intentando, pues, como se suele decir, asentarse, poñer as cousas como un cree que deben de estar e a partir de aí desenrolar un traballo, bueno, que é o que queremos máis que de cara a estes meses que nos quedan, pues, de cara ao do ano 2016, intentando sentar unhas bases que nos permitan facer ese traballo que nosotros queremos xa a medio e longo plazo. Bueno, pues muchas gracias, alcalde. Seguimos analizando este inicio de mandato. Señor Galego, el PP, ¿cómo analiza estos primeros meses? Pues o calificativo é decepcionante. Vamos, decepcionante, e desde logo a inoperancia está chegando a uns extremos que, bueno,
que son sangrantes. Aparte de eso, bueno, aparte da inoperancia, tanto que nos falaban de transparencia, de participación, de eso non hai nada. Esas son palabras bonitas de cara á galería, pero eso non hai absolutamente nada. Por non haber, non hai nin programa. Ese é o problema. Porque aquí se xunta unha amalgama de tres forzas políticas que, vamos, que nin se coñecen, nin se recoñecen e teñen ideas totalmente diferentes, co único objetivo de votar ao Partido Popular da Alcaldía, que acadou unhos resultados, pois creo que, francamente, vos, sete concelleiros. Bueno, pois o Bloque e o Partido Socialista suman sete concelleiros. Entón, creo que aí é a primeira vez que goberna FENE un alcalde que non é a lista máis votada. Porque hasta ahora, sempre, tanto o Bloque Nacionalista Galego como o Partido Socialista como o Partido Popular foron a lista máis votada e foron quen gobernou FENE. Ahora se nos vende este tripartito que di que vai a regenerar, que vai a facer e que vai a facer e non fai nada. Entre outras cousas, porque o oscurantismo chega a tal punto que na Comisión de Servicios non está o Concelleiro de Servicios, na Comisión de Cultura non está a Concelleira de Cultura, e cando queres preguntar, no, va, contesta por persona interpuesta, ¿no? E yo, ah, pues está moi ben eso, o sea, que nunha comisión informativa que é pa control do goberno, non os ten os membros do goberno, e que teña un que falar por boca de outro, é de risa, vamos, é que é de risa. E aparte de eso, pues, bueno, pues hai unha serie de cousas como, a ver, o Partido Popular tiña unha Concellería de Obras, unha Concellería de Servicios, que é o que necesita un concello de 14.000 habitantes. E agora temos un Concelleiro de Obras e Servicios a tempo parcial, porque está aquí e máis está en Malpica. Hombre, seamos serios. Claro que así, di, poñerse ao día das obras, es que non hai unha obra, non avanza unha obra. Temos aprobado o POS e o PAS na Diputación desde o día 8 de outubro, a oposición non se lle chamou para nada. Nosotros sempre consensuamos todos os proxectos que había para os planos provinciales. Ni unha llamada. Creo que as sociedades sí que as chamaron, pero, bueno, non sei se as sociedades van a ir a votar despois ao pleno, pero nosotros creo que deberíamos de ser os primeiros. E, bueno, pois é moi cómodo aproveitarse dos proxectos do Partido Popular, porque agora, evidentemente, como lle deixamos listo o proxecto do outro margen da Avenida das Pías, que son 350.000 euros, xa que as autorizacións de patrimonio e carreteras, pois xa está. Ou o alcantarillado da Rañoa, que estaba pendiente do permiso de gas natural. Así, sí, así goberna calquera. O caso é cando haxa que empezar a gobernar. Ese sí que vai a ser o problema, porque aquí me parece a min que cada un vai polo seu camiño. Cultura vai por un lado, obras vai por outro, Hacienda vai por outro, e aquí ni se conocen. E non digamos xa a terceira forza política que está aí, somos FENE, que son, pero non están. Pues muchas gracias, señor Galego, por ese primer análisis. Señora Martínez, Izquierda Unida, ¿cómo ha visto estos 4 meses de gobierno? Bueno, pues nos neste caso coincidimos un pouco en que, bueno, para nos ven sendo tamén un pouco decepcionante, non? Ainda que entendemos tamén que, bueno, tres, catro meses non son suficientes para facer un balance. Bueno, e xa non imos entrar en que en FENES este ahora mismo a dar un goberno de esquerdas sin a forza de que nos interpretamos que máis de esquerdas no Concello, pero bueno, ese é un tema que quedou fora. Pero bueno, lonxe de aí estamos vendo, pois, lamento coincidir, digo lamento porque totalmente oposto a nosa ideoloxía, non? Pero lamento coincidir no que di o señor Gumersindo Galego, porque sí é certo que antes se nos chamaba pois para calquer cousa que se recibía da Diputación, plans de obras, servicios, plans de acción social, para todo isto. Nos, a única chamada que recibimos do Concello para tratar un tema, creo que foi cando a crisis da auga, que, bueno, o problema daquela que houve ca auga, e non volvimos a recibir ninguna chamada para absolutamente nada, salvo que se viña facendo onde sempre as comisións, que se eran por sistema, e as xuntas de voceiros, que son por sistema os lunes antes do pleno. E non se conta con nosotros para nada, non sabemos absolutamente de nada, se nos reparteu un borrador de orzamentos para o que sempre se nos chamaba, para, bueno, que vos parece, vamos a debatir ou vamos a sentarnos, pois nos non recibimos ninguna chamada desa, fomos co borrador dos orzamentos a comisión, e fomos con el a pleno, e bueno, de feito nos votamos en contra. E despois nos atopamos con certas cousas que para nos non son coherentes. Vamos a ver, vou a poñer un exemplo que me parece que máis o pode clarexar. Vamos a ver, antes de concurrir a anterior legislatura, pois veo a pleno pois a ordenanza dos taxis, non?
E bueno, menos o Partido Popular, toda a oposición nos abstivemos, porque nos atopábamos con que había cousas que para nos non estaban ben feitas, necesitaba esa ordenanza, necesitaba unha nova volta para poder aprobala pola oposición. Pero, curiosamente, esa ordenanza, despois de que houbese unhas alegacións e tal, volve a pleno co novo grupo de goberno, pero a mesma ordenanza, sin haber movido ningún punto, ninguna coma. E resulta que os que daquela estábamos na oposición e que non nos servía esa ordenanza, pois todos votaron a favor, excepto Esquerda Unida, que mantivemos a nosa coherencia. E con o resto das cousas, pois está ocurrindo o mesmo. Entonces, o que eu non entendo era que tipo de oposición se estaba a facer antes, porque se antes a min algo que me presenta o Partido Popular ou quen esteña gobernando non me sirve, dou os motivos polos que non me sirve, se logo mo trae, pois me dá igual que sexa o BNG, que sexa o PSOE, calquera outra agrupación, nas mismas condicións, sigue sin valerme. Entón, porque antes a voto en contra e logo automáticamente o mesmo o voto que sí. E despois hai unha cousa que eu sí me dou conta, é que me parece que non hai unha unión de grupo de goberno en sí, sino que o que nos percibimos é que cada un vai polo seu lado sin dar contas a ninguén das súas actuacións, do que se fai, do que non se fai. Nos damos conta no Partido Socialista, nos damos conta no BNG, por suposto, da nova forza política, tres cuartos do mismo. Praticamente, eu a un deles é que nin o vexo polo Concello, a outro dos componentes, cando, moitas veces, cando chega o Concello, son as 11 ou as 11 e media da mañá. Entón, bueno, para non ser un pouco desorden, un pouco descoordinado, esperemos que, bueno, sexan os comenzos e que a cousa empece a funcionar. Pero, dende logo, nos hasta ahora, sí, o certo é que nos estamos levando unha pequena decepción. Bueno, muchas gracias. Hemos iniciado ya este debate hablando de este inicio de mandato, haciendo un análisis general. Le vamos a dar al alcalde ahora el turno de réplica, pero también le pondré otro tema sobre la mesa, que es la situación económica del Concello de Fene, ¿no? Sí. Bueno, no turno de réplica, a min xa o dixen un dos plenos, dos primeiros plenos, quero agradecer desde logo a oposición esa diferencia dos 100 días de cortesía que non tuveron porque os tres no primeiro pleno xa empezaron a protestar por prácticamente por todo, incluso cousas que non tiñan moito, viñan a conto. Pero hai un detalle que sí que me chama máis a atención e lle pediría un pouco máis de seriedade aos membros, en este caso, da oposición. Vamos a ver, ainda hai a principios deste mes, na última xunta de voceiros, a que, por certo, non acudeu ningún representante do Partido Popular, que tamén hai que comentalo, se falou e se comentou o tema da Diputación. De que obras, a representante de Esquerda Unida debe de lembrar que se preguntaron xa que obras podíamos empezar a tomar como referencia e xa se falaron de varias obras para incluir en estas obras, en estes no PAS, no POS da Diputación, que se acaban de aprobar eso o día 8 de outubro. Entón, xa falamos con parte da oposición, xa se falou en esa xunta de voceiros, agora mesmo o que estamos é, como ben sabe o representante do Partido Popular, estamos en contacto con asociacións de veciños e sociedades do Concello para ir mirando que outras obras poden ser de interese e, sobre todo, de interese e de urxencia, porque estamos falando de que a maior parte destes proxectos teñen que estar presentados antes do 18 de dezembro en función de cales son os parámetros de cada unha das axudas. Entón, todo isto se consultou, se está consultando, estamos vendo no Concello cales son os proxectos que xa hai aprobados para que dé tempo a presentar documentación, pero tamén hai unha cousa que estamos apreciando, e isto, bueno, ao mellor é que xa nos esquecemos ou non o tiñamos de todo controlado por parte do Partido Popular, pero prácticamente en todas as obras, en todos os proxectos que hai, faltan permisos de casi todas as administracións. Nos estamos atopando con que permisos que tiñan que estar pedidos, como ben se falaba do saneamento da Rañoa, resulta que unha obra que xa se caeu por dúas ocasións do POS no Concello, resulta que unha vez se caeu precisamente porque non había eses permisos e non daba tempo. E ahora resulta que nos atopamos con que os permisos siguen sin pedir. Entón, hai moito traballo que tiña que facer o anterior goberno que non fixo e que, lóxicamente, cando chegamos nos aí, nos tuvemos que poñer moito as pilas para dar acabado
todas, presentar toda a documentación en regra, porque en todos os proxectos, absolutamente en todos, faltaba documentación. Ou un permiso de industria, ou un permiso de Augas de Galiza, ou un... co cal te atopas con que non tes prácticamente marxen para dar acabado con todo eso. E teño que decir que fomos capaces de presentar absolutamente todos os que había, se presentaron todos os permisos, se presentou absolutamente todo, lógicamente coa colaboración dos funcionarios do Concello, que tuveron que traballar moito de arreo para poder sacar esas cousas para adiante. Entón, bueno, que non hai transparencia, bueno, a mellor se vamos un pouquinho máis polo Concello e máis a menudo, tamén van a topar que haya máis transparencia. O que pasa é que se cando convocas a xente, despois non che ven as reunións, e despois di que a min non me dixeron nada, bueno, pois ao mellor hai que ir máis a menudo, e entón falamos tamén un pouquinho máis, non? De todo o resto, bueno, o orzamento se lles entregou con tempo, se lles entregou antes de, incluso antes da Comisión de Facenda que houve os efectos, e lóxicamente xa casi empezamos en este tema, e ainda que quería comentar un detalle a maiores tamén da ordenanza que falaban do taxi, efectivamente, pero a ordenanza do taxi estaba aprobada, non votamos en contra, se nos abstuvéramos, entón non se votou en contra, pero xa estaba aprobada. O único que se fixo foi atender as alegacións que se podían atender e volver a levála ao pleno. Lóxicamente non podías modificar, podremos modificar a ordenanza, e se podrá mirar cando faga falta outra vez, lóxicamente, pero xa era un trámite realizado. Entón, de cara precisamente ao presuposto, bueno, pois ese orzamento se presentou, e temos que ver que, lóxicamente, non é o orzamento que temos que quería o Bloque Nacionalista Galego, o PSOE, e Somos FEN, en este caso, que formamos o goberno. Nos atopamos con un orzamento que xa estaba en marcha. Non é eso precisamente o que nosotros queríamos, pero... Hablaremos de los presupuestos en el próximo turno. Abría yo antes el bloque de la situación económica del Concello. Señor Galego. A ver, vamos a ver. Si circunstancialmente este portavoz que está aquí non pode asistir á xunta de portavoces, pois ao mellor circunstancialmente tamén o alcalde me podía chamar por teléfono e dicir, oye, pasou algo porque non se poido vir e tal, mira, tratamos isto e se queres facer algunha aportación, pois isto foi o que vimos hoxe pola mañá. Eu esa chamada non a recibín para nada. E é verdad que ese día non fun por cuestións personales. Non vou a decir agora aquí na televisión tal. É que non ven o caso tampouco semejante comentario. E voulle comentar unha cousa. Mire, vostede sabe que en FENE cada vez que vota un pé fora ten que pedir unha autorización. E que me veña agora dicindo a min que nosotros, despois de sacarles a ustedes 4 planes provinciales que deixaron sin facer, 3 planes de cooperación cos concellos e 3 subvencións nominativas que lles quedaron sin ejecutar do bipartito, para min encantado, que foron 2.200.000 euros que deixaron sin ejecutar, que me ven a dicir agora aquí? Que non pido eu autorizacións ou que non pido permisos. Se lles quedou todo listo e mallado, que teñen todas as obras en marcha e non esas 4 planes provinciales que vostedes, que estaban no bipartito, os dous, PSOE e BNG, dejaron todas esas obras da Diputación sin hacer. Non se me ríe, que iso é, sí, e o sabe todo o mundo, e o sabe todo o mundo en FENE. Que se encontran agora o orzamento medianamente gastado, é lóxico, porque nosotros gobernamos, e se se goberna se gasta o presuposto. Eso está máis claro que la una, porque vostedes o que fixeron non foi un presuposto, foi un axuste contable de fin de ano, e punto, e nada máis. E por eso nosotros votamos a favor del, porque está ben feito. A min, si as cousas... Cosa que vostedes non facían, porque sempre iban á contra. Jamás, jamás votaron por un presuposto do Partido Popular. Si votou o Partido Socialista. Vostedes nunca, nunca, nunca. O sea que 1-0. En eso, 1-0. E logo despois, que falen que as sociedades me parecen moi ben, pero terían que falar con nosotros tamén. E o que se lle estaba dicindo a vostedes, donde dije, digo, Diego, eso é, pasa todos os días. Pasa coa ordenanza do taxi, pasa ca modificación puntual do polígono de Vilar de Colo, por encima de su cadáver, iba a pasar la modificación puntual porque era un acto caciquil e para beneficiar a los amigos. Ah, e tan pronto veñen para o goberno, pomba, a pleno, aprobada, sin modificar unha coma. Eso sí que é coherencia, eso é unha coherencia, pero é igual, se está pasando con todo. Ahora se demostra o tipo de oposición que facían vostedes, destructiva, nada máis, porque jamás en la vida... Jamás en la vida foron capaces de apoiar nada, porque incluso as obras que consensuábamos para os planes provinciales se as tiñan. Eu voulles votar a favor, entende? Se traen as obras como as e tal, eu voulles vou votar a favor, porque son obras para os veciños de FENE. Vostedes se as tiñan.
e se quedaban así, ah, primeiro propoñían, sí, participamos, ah, pero despois chegamos ao pleno, ah, nosotros como é del Partido Popular nos vamos a abstener que non queremos saber nada con isto. Hombre, un pouquiño máis de cabeza, pero xa se ve por donde van as tornas. E dentro de pouco asistiremos ao choque que houve fai, bueno, na legislatura pasada, na anterior, o choque que houve entre o PSOE e o Bloque Nacionalista Galego. Por qué? Porque nin se entenden, nin se entenderán na vida. Ahora, outra cousa é que por puro oportunismo político, en un determinado momento, bueno, pues se relega o partido máis votado e se poñan a gobernar en comandita cando, a verdad, non teñen as ideas claras nin unhos nin outros. Hablaba yo de la situación económica, no sé si quiere Galego añadir algo más, le queda tiempo para hablar. Situación económica del Concello. Ah, perdón, sí. La situación económica do Concello, o que sí está claro é que cando tomou posesión o señor Juventino, se fixou o arqueo de Caixa, e eu non miento. No arqueo de Caixa hai 2.400.000 euros que quedaron allí de Caixa, de remanentes dos anos anteriores. Nosotros, cando entramos, vostedes, o Bloque, fixeron unha deuda, puxeronlle unha deuda ao Concello de Fene de 6 millóns de euros, 1.000 millóns das antiguas pesetas que ainda estamos pagando hoxendía. E nos deixou o bipartito unha deuda a proveedores de 900.000 euros. Ese sí que era unha boa situación económica. A boa situación a teñen vostedes agora, que teñen 2.400.000 en Caixa. Gástenos, pero non teñen nin siquiera a iniciativa para poder gastar o remanente do ano pasado, que nosotros habíamos levado xa uns proxectos para aglomerado de diversas carreteras que vostedes tumbaron para facer con ese remanente. Muchas gracias. Seguimos hablando de economía, señora Martínez. Bueno, eu quería de todas formas puntualizar un par de cousas que eu cando dixen que non se nos chamaba ao Concello, non me refiro por exemplo, a Xunta de Voceiros que mencionaba vostede antes, que xa sabemos que por sistema todos os luns antes de pleno. Me refiro que fora desas convocatorias que temos por hábito, non hai nunca ningunha chamada. De que non asistimos ao Concello, bueno, eu solo ir por ali, é máis, é que lle podo decir que traía aquí escrito precisamente que levo non sei canto tempo esperando para que se me dé documentación que pedín por registro, bueno, pois que non a recibín. En alguna documentación incluso pedía pois un tema para nós que levábamos pedindo fai 4 anos, como que era unha boa idea que se habilitase en algún sitio do Concello pois unha oficina para que nos poidésemos visualizar as comisións, os plenos e todo isto, sin estar interrumpindo os funcionarios que están ali traballando, sin ter que ver todo aquilo ali de pé e tal. Bueno, eso presentámola no primeiro pleno, no segundo non se nos contestou. E como eso, moitos escritos que temos presentado por registro. Nos no primeiro pleno, bueno, pois nos no primeiro pleno creo que o único que fixemos, e non foi tampouco con intención de increpar ao goberno, foi pedir a dimisión de un dos componentes de Somos Fene. Non vamos a explicar aquí ahora as razóns, foron explicadas suficientemente en pleno, pero creíamos que con toda a coherencia. Non se aceptou a dimisión, non contábamos con que se aceptara nin por parte deste componente nin por parte da alcaldía, pero en calquera caso non fumos a ese pleno en actitud belixerante contra o novo goberno, absolutamente nada, tendo en conta sobre todo que nos participamos en lledimos o noso voto para que vostede fora alcalde, quero decir que non é esa a situación, non. E despois, bueno, o tema da ordenanza do taxi, si é certo que estaba aprobada, pero estaba aprobada cos votos todos dos que estábamos na oposición naquel momento, solamente cos votos a favor da Partido Popular, que foi o que levou a ordenanza a pleno, pero cando o goberno cambia, resulta que daquela os votos favorables tamén son os seus. Iso é ao que eu me refiro con incoherencia, que se a mí non me valía fai 4 meses, non me pode valer ahora, aínda que esteña gobernando, e se fai 4 meses me abstiven, pois me teño que abster, polo menos o entendo eu, que foi o que nos fixemos outro día co tema dos orzamentos. Co tema da situación económica do Concello, bueno, pois o orzamento que veo outro día a pleno, pois nos, para nos, non era un orzamento, era un estado de execución disfrazado de orzamento. Entendemos que había que ter previsión para pagar as facturas que entrasen no Concello, pero bueno, non en calquera caso, hasta un momento, sempre fomos facilitando modificacións de crédito cada vez que foi preciso, pero entendemos que si hasta ahora, en estes 4 anos, non nos valía un orzamento traído a pleno en calquera circunstancia, porque mesmo o primeiro ano, no 2011, veo a pleno un orzamento nestas mesmas situacións, e non nos vale agora, polas mesmas razóns, non variaron as razóns. Entón, non só que pedimos é, como pedimos durante estes 4 anos, que a estas alturas, no mes de outubro ou no mes de novembro,
teñen que estar traballando en un orzamento de cara ao 2016, para que no mes de xaneiro, todo máis no mes de febreiro, o Concello poida entrar a traballar con eses orzamentos, e non ahora, pois no mes de outubro, traer a aprobar pois, o que vai gastado, pois, que eu non podo aprobar o que vai gastado, porque moitas desas contas, moitos deses cartos que foron investidos en cousas, o Esquerda Unida nin estaba a favor, nin estaba de acordo en que se gastaran ese diñeiro. Polo tanto, nos mantivemos o mesmo criterio que viñemos tendo estes 4 anos. Nos sentemos donde nos sentemos, a nosa forma de traballar vai ser a coherencia. Goberne a esquerda ou a dereita, sempre a coherencia e o sentido común. Bueno, pues muchas gracias. Puede retomar al alcalde el ámbito económico, que antes estaba hablando de los presupuestos. Sí, efectivamente. No, a ver, estou contento co que está dicindo ahora mismo os dous membros da oposición. Quero dicir, efectivamente, están sacando o argumento que é o mesmo digno no pleno, de que efectivamente este orzamento en realidade é unha execución de gastos. Estamos falando do mes de outubro. Se aproba un orzamento no mes de outubro, lóxicamente, pouco marxen de maniobra queda, non? O que pasa é que o que estamos facendo e nós o que fixamos con este orzamento precisamente é un arranxo de unha situación que era un verdadeiro descontrol por parte do Partido Popular. É dicir, ata a mitad de ano, co orzamento prorrogado, o que se fixo foi deixar un montón de gastos sin consignación orzamentaria. É dicir, hai facturas que se gastaron en determinados capítulos que estaban moi por riba, moitísimo por riba do gasto que se podía facer, tal e como estaban os presupostos prorrogados. Entón, atopas con que ou tens que facer un presuposto para intentar dar cabida a todo eso e pagalo, ou senón non te queda outro remedio que estar, como ben decían aquí, facendo modificacións de crédito, suplementos de crédito a diario. Co cal, eso ocurre porque hai descontrol no gasto. Eu, lle quero decir ao portavoz do Partido Popular, efectivamente, ustedes deixaron 2 millóns de euros, pero mire, eu firmei onte, se non lembro mal, o último arqueo de Caixa, e hai 2.100.000 euros na Caixa. Sigue habendo. É dicir, o problema non é ese. O problema cal é que resulta que temos algunhas facturas impagadas precisamente porque non había un orzamento nin se estaban facendo as cousas que había que facer para cumprir a regra de gasto. Ustedes estaban gastando donde lles daba gana sin cumprir a regra de gasto. E despois eso non lo temos que comer os que chegamos despois, e o temos que solucionar os que chegamos despois, non? De todos xeitos, hai unha cousa que sí que me gustaría tamén lembrarlle ao portavoz do Partido Popular. Efectivamente, eu non estaba, por suposto, non, porque eu teño menos tempo en isto, pero houve un bipartito que durou 2 anos e outros 2 anos gobernou un partido solo, aínda que usted lle encante insistir que cando usted colleu había un bipartito. Lembre que non había un bipartito, non? Cal é o detalle? Bueno, pois o detalle está en que desta vez pode estar usted tranquilo, as cousas se fixeron con moita calma, non? Este alcalde se encargou de fazer as cousas con moita calma e estou, teño completa seguridade de que as cousas van a funcionar. E de feito as cousas están funcionando e se están facendo dando pasos moi importantes e xa digo, e sobre todo controlando o tema económico e intentando poder pagar todos os plazos que se poden pagar sin darlle, por suposto, acomodo a todas as partidas no presuposto. Pero isto había que facelo. Había que facelo para non prorrogar os presupostos, había que facelo e había que facelo e levando a un pleno. Levando a un pleno, non aprobando en xunta de goberno como ocorreu a última vez que se aprobou un pleno en FENE, non? Entón, isto, por suposto, que se ten que facer. E hai que facelo. E para iso fixemos. Que estamos falando? Unha execución de gasto, por claro que sí, hombre, no mes de outubro estamos facendo unha execución de gasto, lóxicamente, porque non ven a conto facer un presuposto do que xa está gastado. Tamén en contestación a alguna alusión que se facía por aí, pois xa estamos traballando no ano, no de presuposto do ano 2016. Este alcalde xa se encargou de darlle a cada concelleiro facer a petición de que se traigan todas as necesidades por concellerías para poder preparar xa, implementar un presuposto que poidamos facer aquelas cousas que estuvemos prometendo en campaña, porque a veces nos olvidamos as cousas, cando se prometen hai que cumplirlas. Entón, nosotros estamos preparando un presuposto para o ano 2016 en donde, a pesar do descontrol que había hasta o momento, que nos vai a traer
unos perxuicios para o ano que ven, pero xa vamos a enfocar ese presuposto en cada unha das partidas e con cada unha das concellerías. Non se preocupen, que intentaremos que estén en xaneiro. Vamos cerrando el ámbito económico, señor Galego. Sí. Bienvenido a la realidad, hay que decirle, bienvenido a la realidad. Mire, voy a recordar unha cousa. O Partido Popular aprobou os primeiros presupostos do primeiro ano co apoio do Partido Socialista. Aprobou os do segundo ano co apoio do Partido Socialista. Vostedes nunca, jamás en la vida, se achegaron a nosotros para aprobar un orzamento. Nunca, nunca. E sempre votaron en contra. Incluso, despois, o terceiro orzamento que se aprobou en Xunta de Goberno, por que o temos que aprobar en Xunta de Goberno? Porque vostedes non accedían a negociar un presuposto co Partido Popular. O Partido Socialista accedeu 2 anos porque tiña que tapar as súas propias vergonzas, que quedaban orzamentariamente de atrás. Esas que me está dicindo vostede agora que lle deixei eu. Pero mire, vou lle dicir unha cousa. Fíjese ben, a partida presupuestaria que estábamos traballando con un presuposto prorrogado porque vostedes nos apretaban e non nos deixaban aprobar o presuposto para que non tuviéramos diñeiro para gastar, bien clarito, se lo digo, esos presupostos foron prorrogados e a partida de carreteras, como lle vai pasar a usted, e a partida da rancho de vehículos, como lle vai pasar a usted, é sempre deficitaria. E que pasa? Que chegou un momento en que eu non vou a deixar os veciños sin facer as obras pola obstinación que tuveron vostedes de non aprobarnos o programa de aglomerados urbanos e rústicos que tiñamos para facer con cargo ao remanente de tesorería do ano pasado que era, podíamos gastar 1.300.000 euros e nos deron para atrás. Por que? Ah, porque se se poñen agora a aglomerar as calles e a facer as obras que tiñan que facer, pois se van a levar a palma. E como estábamos pois moi cerca das eleccións, estábamos a principios de ano, non estábamos tan cerca das eleccións, pero vostedes dixeron eso, non o aprobamos ni de coña, vamos, ni de coña. E aí quedou, e aí quedaron os cartos, que agora, gracias que polo menos reconoce que están no arqueo de Caixa, e aí quedaron os cartos sin gastar para os veciños de Fene, para que vostedes os poida gastar. Para que vostedes os poida gastar. E gásteos, gásteos, hombre, gásteos. Atrévase, gásteos. Faga proxectos, faga presupostos, faga o que sea. Gásteos, que son para gastar. Os cartos no ayuntamiento, vostedes sempre decían, non, non, é que os cartos os hai que gastar, pero que vosotros non só, vostedes non só gastaban os cartos que había no ayuntamiento, despois tamén iban aos bancos. E tamén lles gastaban os cartos aos bancos, porque 1.000 millóns son moitos millóns, 1.000 millóns de pesetas son moitos millóns, e foi o seu partido que endeudou o ayuntamiento, porque o Partido Socialista non endeudou, e vostede ora di, ah, é que nosotros só estuvemos no goberno bipartito 2 anos, xa, pois mire, en 2 anos deixou 2 planos provinciales sin facer, e 2 nominativas e unha de cooperación cos concellos, cando estaba no bipartito, o deixou sin facer, o deixou sin facer, e as verdades duelen, pero é así, é así. E, portanto, como o que fixeron vostedes co presupuesto, pois, lóxicamente, é evitar modificacións de crédito que, portanto, que vostedes nos votaban en contra cando nosotros as queríamos facer, bueno, pois foi unha regularización contable para tratar de dotar partidas presupostarias que estaban escasas. Pero iso o vimos facendo habitualmente sempre, vostedes os primeiros. E no goberno anterior, o bipartito, non digo eu as modificacións de crédito que facía. Arre, están aí para ver e están aí para sumar, pero iso é unha práctica común que moitas veces se presuposte de menos nunha partida e que haxa que suplementala ca outra. Pero entonces que me diu vostede? Que se quedou sin cartos? Non, non se quedou sin cartos, porque precisamente con ese axuste contable levou vostede partidas que tiñan cartos a partidas que non tiñan cartos. E iso é malo, iso non é malo. Non veñen dicindo ahora, non, é que non me deixaron. O malo sería si non tuvera esas partidas de donde sacar para levar as partidas deficitarias. Eso sí que sería o malo, pero non é o caso, verdad que non? Pois, sinto moito, pero as execucións dos presupostos son así. E ya me lo contará si é que dá aprobado o presuposto. Bueno, e cerramos el capítulo económico e presupuestario con la señora Martínez. Bueno, eu si puntualizar unha cousa, bueno, eso de que as cousas están funcionando e se están facendo ben, eu falaremos porque teño cousas que preguntar no vindeiro pleno que non son para tratar aquí, pero que dende logo a impresión que eu recibo e a impresión que reciben moitísimos veciños de Fene que se chegan a nós é que ahora mesmo non se está traballando en conxunto as 3 forzas de goberno, non se está traballando en conxunto polos veciños, que se está traballando cada grupo político para sí, para que, bueno, dentro de 4 anos cada un poida cadar máis resultados en votos, non? Entón, bueno, falaremos porque hai certos temas que me gustaría que se aclararan.
Bueno, nos, por ejemplo, con respecto ao tema dos orzamentos que cando se presentaban por parte do Partido Popular nos sempre tiñamos, e serán dúas cousas que seguiremos a ter presentes agora de aprobar unhos orzamentos, sempre tiñamos dúas cuestións, bueno, agora xa será unha, pero dúas cuestións. Unha era, a que nos presentábamos as últimas veces, era unha famosa partida que se ten sempre para Cáritas, que nos aclaramos, queremos que quede claro que non estamos en contra de que haxa unha partida para Cáritas, entendemos que fan unha labor social pois que está moi ben, pero nos entendemos que Cáritas debe de ser unha organización financiada pola Iglesia, que pode ter incluso algunha achega económica do Concello, pero unha achega económica puntual e, digamos, proporcional a que reciben as demais entidades que hai no Concello sin ánimo de lucro e con ánimo de axudar, pois, por exemplo, por decir alguna, pois, a Asociación por Máis Vida ou algunhas destas entidades que non reciben nin con moito a cantidade que se reporta a Cáritas. Nos estábamos en contra desta cantidade porque entendemos que era unha bueno, unha maneira do Concello de, digamos, desviar a eses veciños a organización esta e non atendelos directamente no Concello. Nos decíamos que esa cantidade debería de quedar no Concello para emerxencia social e atender a esa xente directamente do Concello. Insistimos sempre en que a xente non quere caridade, quere que se lle atenda e se lle axude a resolver os seus problemas. E nos últimos orzamentos nos que se aprobaron en Xunta de Goberno, unha das cousas que nos pedíamos era que se habilitara unha partida para a paga extra dos funcionarios e se habilitou, non sei se foron para dar a cada funcionario, non sei se 200 ou 300 euros ou algo así, cousa ca que nos non estábamos de acordo. Pero bueno, entón xa non entramos a valorar máis temas do orzamento. O que si nos gustaría a nos, cos temas dos orzamentos, é que no momento en que se nos des o borrador, o responsable da área, que vostedes se nos chame, se sente con nos para valorar o que nos aportaríamos, o que nos quitaríamos, aí que é moi difícil, porque somos moitos, pero o que nos aportaríamos o que quitaríamos e tratar de chegar a un presuposto consensuado de cara ao ano 2016, porque entendemos que é moito máis fácil traballar con un orzamento aprobado pois por toda a corporación, non? Bueno, pues muchas gracias, señora Martínez. Es el momento de hacer una pequeña pausa. En la segunda parte seguiremos debatiendo sobre este inicio de mandato en FENI y hablaremos de temas fundamentales, como yo les adelantaba al principio, ¿no? El desempleo, el urbanismo y las obras o los servicios, entre otros asuntos. Nos tomamos un respiro y volvemos enseguida.